Bueno, primeiramente o que distí, non? Sei que para a Noia é un trofeo importante, non? Ganar aquí na súa casa. A tempada pasada perdí no Burela a penaltis aquí tamén. Bueno, tamén é un motivo máis de estar ledos, non? O obxectivo principal do partido era ganalo. Sempre en rendimento xogamos para ganar e o míster, o mensaxe é claro que o primeiro obxectivo sempre é a vitoria, e neste caso deuse e por eso estamos moi contentos. E despois o partido, como dixi, creo que se veu unha versión do Noia moi protagonista, sobre todo a primeira parte creo que fomos moi superiores, tuvemos moitas ocasións para poder irnos con máis ventaxe ao descanso, pero bueno, moitas veces dase así, despois eles sí que se subiron no partido, costounos un pouquiño, creounos un pouquiño de dudas esa situación, tamén, bueno, situacións de faltas, quizáis no noso caso que non deberíamos de cometer, pero bueno, a nivel global o equipo respondeu moi ben, compiteu moi ben, e creo que é para estar contentos. Bueno, así, falando un pouco o que vin no momento, creo que son errores máis de intensidade, non? Baixamos un poquinho eses desplazamientos, non? Que para nós son tan importantes a nivel defensivo. Creo que aí eles son xente con moita calidad, generaron moitas líneas de pase, conectaron moi fácil co pívot. Eu, así, o que lembro do partido así ahora a bote pronto, creo que podría ser unha das cousas a mellorar, non? Pero, sobre todo, sírvenos para eso. Temos unha semana por diante importante, imos xogar contra un equipo que tamén domina moito o nivel ofensivo o xogo, que ten pivots moi bons. Creo que nos vai vir ben para corrixir e, ao final, ganamos, que é o objetivo principal, e corrixir os fallos que tuvemos para seguir medrando. Si, desde logo. A min tocoume moitos anos vir de rival, como visitante. É un pabellón que apreta moito, que en pretemporada prácticamente estaba cheo os dous partidos. Para nós é un activo moi importante, non? Tanto a nivel social como a nivel partido, o que apretan, o que nos apoian e despois o que nos animan tanto dentro como entre semana pola rúa. Creo que é unha das cousas máis importantes que ten o club, que se está coidando, e creo que é moi importante para todos. Sí, como che dicía, é un rival complicado, non? Unha salida complicada, pero creo que o equipo vai estar preparado para dar unha mellor versión todavía que a que dimos hoxe ou a que dimos a semana pasada tamén no partido de casa, e creo que se están poñendo os cimentos moi bonitos para poder disfrutar dunha temporada boa.